Rebella non devolverá o aval á empresa encargada da reforma da Praza de España. A pesares da reclamación da compañía, un informe do arquitecto director da obra certifica que se incumpriu o contrato no que se refire ás tarefas de mantemento. Que volve a decir o mismo que decía nun inicio, que a culpa de que a parte vegetal este nesas condicións é por mor dese mantemento que a empresa non fixo durante os 24 meses que sí que estaba no contrato, nas melloras do contrato, digamos. Entón, agora o que se vai facer é a execución do aval para facer estas obras. Para comezar coa obra hai preto de 2 anos, a empresa tivo que entregar ao Concello preto de 10.000 euros de aval. Tras incumprir a compañía as melloras que contemplaba o contrato con 24 meses de mantemento da zona xardinada, o Concello empregará os cartos para acometer estas tarefas. Non cumpriu. A mellora que facía era 24 meses de mantemento da parte xardinada, con repobamento do céspede, coa mellora sempre da parte vegetal da praza, e non se fixo nestes 2 anos nin unha soa vez. Entón, que se fixo foi a valoración económica da parte, digamos, que se estropeou especialmente por mor de non executar ese mantemento. Creo que vai nun coste de uns 8.500 euros máis ou menos, o que vai supoñer o levantamento de toda a parte vegetal e volver a aportar a parte vegetal, a area e tamén o céspede, vaiselle pasar, digamos, vaise executar o aval e vai sempre ir a costo da empresa. Dende o Concello agardan que a tramitación non se alongue demasiado no tempo. De feito, xa comezaron a pedir orzamentos do que custarían as actuacións pendentes nos xardíns da Praza de España.